Como sacamos adiante a 17ª edición en tempos Covid? Pois realmente foi bastante intenso. Pois máis ou menos sobre o mes de outubro. Setembro, outubro, comezas a falar do festival do ano seguinte. Pois en xaneiro comezamos a escoitar as primeiras noticias que viñan do estranxeiro e desa lonxana China. Parece unha historia máis como foi o das vacas tolas, o do ébola. Teníamos ya casi todo, o todo prácticamente, el cartel, todo preparado, y es cuando salta el tema este del puto COVID. En el día de hoy acabo de comunicar al jefe del Estado la celebración mañana de un Consejo de Ministros extraordinario para decretar el estado de alarma en todo nuestro país, en toda España. La primera decisión fue ver si se hacía o non se hacía el festival. Hubo máis de unha e de dúas votacións a ver que facer con esta edición tan difícil. Estábase realmente discutindo a viabilidade dun festival durante unha pandemia. Ya empezamos a reunirnos por Zoom. Como las reuniones que hacíamos con la familia. Seguíamos teniendo las discusiones, pero le gritabas a un ordenador. Siempre nos despedíamos con besos, familia, cariños y vamos adelante. Despois de moito discutir, porque temos que dicir que este ano discutimos moito, bueno, tomamos a decisión de que fora a primeira semana de setembro. Xa non só polo propio festival, senón porque ao final te implicas o traballo dos realizadores, que quedaría ese ano tamén aí o mellor que non terían a visibilidade. Hai moitas máis cousas detrás da cultura e do ocio, hai moita xente vivindo disto. Creo que estábamos en cierto modo obligados a ayudar. Que no podíamos hacer otra cosa más que hacer el Festival de Cans. Sen sabelo viaxamos, sen mapas son punto de encontro, que o destino tiña nun libro escrito no Onte vin presentar unha masterclass xunto a Pablo Romero sobre subtitulado no cinema, que penso que é algo ben interesante, unha maneira nova de facer os subtítulos tanto a nivel galego como mundial. A min este premio é un motivo especial de felicidade porque eu nunca na miña vida pensaría que podía ter un chimpín. Teño un chimpín! Así as verbas fluíron, facendo que o tempo parase na procura dun novo camiño, e así comezaron as crónicas. Así as verbas fluíron, facendo que o tempo parase. Grabando, acción. Ma, que somos nós, Guapísima. Non sei por que non te ríes, máis. Arrancamos. Grabando. Grabando. Buscando a canteira de Cans, escena 1, toma 1. Cans, Porriño e Cans en Francia. Cal é o mellor? Pois é como se me preguntas, o neno da veciña é precioso, moito máis guapo que o teu fillo, pero eu quero meu fillo.
Home. Un faro antigo, a Ixa sen homes, o Gardas desaparecido, a tormenta. As primeiras conversas con Pato tivémoslas en marzo, despois viu o Covid-19, arrasounos a todos, porque a idea era inaugurar aquí e estrear a miña peli en salas, eso non puido ser, pero é maravilloso que os dous fixeramos tanto esforzo para unir de novo os nosos destinos e conseguir finalmente inaugurar Cannes. O equipo estamos todos contentísimos porque as cousas da terra, cando as podes presentar na terra, pois mellor que mellor. E que abrise desas portas, sabendo que moitas que o sector está tan pechado e que en canto pasa algo é o sector máis malogrado, pois é de agradecer, así que somente os podo dicir grazas por seguir estando ao Festival de Cannes, porque para nós é un salvavidas moi importante. Ola, meu nome é Jaire Camborda e acabo de chegar a Cannes fai un ratito e agora está xusto agora proxectándose a miña película Arima e estamos neste impasse, no, na que o público está vendo a peli e é un momento sempre bonito. Acabo de chegar directo para a proxección de Arima de Jallone que acabamos de presentar aquí. Encantado de estar aquí este ano tan especial. Pero que é unha ilusión. Cando ves cousas que non existen. Que para nós é unha proxección moi especial porque a peli xa está estreada, pero non queríamos perder esta cita justamente aquí en Cannes. Pero montando soy otra persona. O sea, soy la tranquilidad pura, sé que tengo que estar ahí para hacerla bien. un borrado deliberado da historia das mulleres. É un orgullo tremendo que alguén faga unha obra desde un punto de vista, cando pasan uns anos, sobre a existencia desta persoa e o que significou a súa pegada, non? E o que deixou, xa non tanto de documento, como en xente que estuvo no seu lado, que querían facer esta homenaxe e darlle un tinte artístico porque o merecía, non? Ese
festival se celebre, aunque sea en las circunstancias actuales, para que no se pierda, ¿no?, la carrerilla que va tomando el festival. El perrillo lo pondremos en lugar de referencia en casa, aunque haya que debatir sobre qué premio de quién tiene que ir antes. Os aseguro que irá el perrillo. Moitas grazas a vos por confiar en nós. Como decía antes, a cultura é segura, estamos aquí, creo que lo estamos demostrando. A veces bajo al fondo y cojo impulso con los pies desde lo más profundo, tratando de alcanzar tu piel y nunca me acostumbré. Por último, solo quero decirvos que cando eu empecé neste mundo sanitario dixéronme que saúde era o estado de benestar físico, psíquico e social. A cultura engrandece a persona. Logo, a cultura podemos decir que é saúde. Gracias. Con los pies desde lo más profundo, tratando de alcanzar tu piel y nunca me acostumbraré. El plomo que se hunde, pero al despertar todo era silencio. Ha vuelto a ocurrir, no tengo remedio. ¿Qué se puede hacer con mi enfermedad estéreo? Acércate más. Achegadevos. Faltanos a música de Cans. A música dos nomes. O castelo, o chan da raposa, o canizo, o campo do eido, a Grelonga, o Arieiro, a Lagoa, a Pedreira, o Carballo de Arriba, o Peso, Río do Porto, Dálvora. Dálvora, camiño fundo, coa ladra. E xa está en nós, Dálvora, o camiño fundo, e coa ladra, cara onde imos. Médrica! A disfrutar do día. Con todas as miñas películas, eu canto máis se vexan, canto máis ocupemos eses espazos e en eses espazos legitimemos un cinema como expresión artística ou con alma ou como lle queiras chamar, se que o é, pois mellor, non? É unha batalla perdida de antemán, pero non temos medo ao fracaso. Deixa miña abuela e a mellor receita e a dela. Ouro negro, licor dos deuses, licor café. Licor cablos, licor cablos, licor cablos, licor cablos. Nunca máis quedarás en porta cando baixe pola tua gorxa. O licor café é o mellor para ir de xula. Cultura segura, moi segura en Cans. De feito, eu quiteime a máscara porque estou aquí só, xa vedes, no medio do monte. Bueno, teño que dicir que foi un ano especial, moi especial e o mellor para min porque recibín un chimpín de prata. Un chimpín de prata que me emociona especialmente porque son unha persoa que ama, que respecta, que apoia a Cans polo seu traballo de inclusión de audiovisual nunha comunidade rural. Muiñeira montañesa, nunca vi unha muiñeira tan sincera como esta.
festival ha apostado mucho por los cineastas, por volver a hacer esta edición a pesar de todas las dificultades del COVID. Y siempre es una alegría volver a la familia de Cannes. Este ano estamos disfrutando, se cabe, o doble de Cannes, porque despois dun confinamento tan largo e de non poder ver a xente, e de que a cultura estivese tan bueno, agochada e mermada, poder vir e ver as curtas con público e recibir un pouco de resposta é un gustazo. Sei que sempre habrá mañana, pero hoy qué va a pasar. Haremos algo más que encomendarnos al azar. Yo sé que siempre habrá mañana, pero a ver qué hacemos hoy. Empieza a no bastarme quedarme como estoy. Si el río nos sube y seguimos aquí, con un poco de suerte quizás, si a la noche no llueve podremos cruzar, pero no apostaría. Estou de xurado no certamen na parte de ficción e animación. Xa vin todas as curtas, está moi ben, o nivel sempre vai para adiante. Estou tamén como xurado de Furacáns e de Novas Camadas, que a verdade que son dúas seccións, creo, das máis interesantes do festi. Estou moi contento tamén pola valentía e polas apostas que hai, non, de toda a xente nova que chega a Cannes este ano. Bueno, nada, que estaba aquí, que me he acordado de ti y bueno, decirte que estoy contenta, que por fin he encontrado curro y nada, que espero que estés bien. Duerme, niña, y verás lo que no ven los demás. Habrás notado el incremento de acero en mi cemento. Eso es porque el monumento que te voy a construir no se habrá visto en estos tiempos. Hubo otros que no importan, pues son estos los que vamos a vivir. Buena gente, hacedme caso, es el miedo al fracaso el que os hace predispuestos a ser cautos y fallar. He tardado en darme cuenta, pero lo hice justo a tiempo. Me arriesgué al apostar y no perdí. Tras rodar e rodar. Agradecervos moito a todas e todos os que viñestes. Creo que vir a un festival e a un acto cultural nos tempos que corren é un acto de resistencia. Dixemos desde o principio que facíamos este festival con 3 R's, con responsabilidade, con respecto, con resistencia, pero hai unha cuarta que tamén añado eu personalmente e que vai dentro do meu carácter, que é outra R, que é con un pouco de rebeldía tamén. Resistencia. Adaptación. Tensión. Ganas. Emoción. Superación. Milagro. A palabra que define o Festival de Cannes 2020 é milagro.